Doa, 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 era costureira, doa, traballaba na leira, doa, doa, e doa, doa, e doa, babó, era poeta, doa, doa, cuidaba da bestia, doa, doa, e doa, doa, a tía Mari xa quedaba na casa, cuidaba de todo, se iba ás patacas, doa, doa, e doa, doa, e doa, doa. Cambiaron as familias no noso país como en todo o mundo, e moi especialmente no mundo desenvolvido. Non sabemos se cambiaron para ben ou para mal, pero sí sabemos que as nosas bellas familias foron a protección e a cobertura dos seus membros durante toda a súa vida. Daquela, nacíase, vivíase e morríase a calor da mesma familia, e aquilo, cando menos, daba moita seguridade, aínda que tamén minguaba a liberdade. Un home que unha muller non era virgen tamén tiñan ao mellor despois de casados moitos problemas, porque ao mellor decíalle ou se estaba embarazada ou se tal, tiña unha discusión e dicía gracias se te quixo, porque despois para outro xa non valías, pero se estabas libre dicía gracias se te quixen eu a ti. Ainda agora, de nada que caia unha xa están, fala daqui, fala dali, fala da lá, fala da colá. E daquela daba un beso e con eso xa parecía que xa a rapaza xa como aquilo xa parecía que había perdido todo. E polo tanto, moito coidadiño, si a desgracias. As mulleres non había unha que fumara. Ya que fumaba, levaba sin poñerllo no machín de todo o mundo, levaba un nombre. Si fumaba é unha... A muller non se podía máis que casar, e se non se casaba non se concebía que antes hubiera tido relacións sexuales. Da muller, pouco menos que ahora coas árabes, levaban todo tapado. Eles non, pero elas ían virxes ao matrimonio, e a primeira relación sexual con esa muller era o día da boda. Pero non cheguei virxen, Acaban de ser outra cousa, non cheguei virxen. Sabedes que aquí en Galicia a maioría das mulleres estaban ao mellor 6 ou 5 ou 9 anos cun home e así que poñía embarazada deixaba a quedar. E quedabas aí con fillo para toda a vida. Esa muller xa quedaba para sempre, xa quedaba solteira. Tiñas de que abeixar máis a cabeza a conta que tiñas un fillo. Xa para o pueblo xa era unha deshonra enorme, para a familia, para a rapaza e para todo. Depois moitas escollían e marchaban do pueblo, marchábanse a servir para Madrid, Barcelona e eso, non sabe? Porque aquí xa perdía, era moi raro xa que encontrara un rapaz, un home que se preocupara con ela. Ao caer embarazada, xa todo Dios lle parecía que a muller era o último que podía haber. E tiña que esconderse da xente. Eu despois, aos 3 meses de estar embarazada, ele deixoume quedar. Tuvo un fillo eu sola, gracias a meus pais que me ajudaron a criar. E despois ainda mellor ter que oír deles, dos mesmos pais dos fillos, que non eran deles, que tumbe, que derrumbe, era así. Para non querelas despois, ainda falaban mal. Entón eu dixen, eu non quero que me pase isto, porque o que lle pasa ás demais tamén me pode pasar a min. Entón tiñas que andar con moito cuidado de non chegar a eso. Doa, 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 era costureira, doa, traballaba na leira, doa, doa, e doa, doa. Sí, íbamos para as festas, tiñanos que ir as amigas todas xuntas e virnos. Pero despois nas festas, o que tiña mozo escapaba por onde podían. Cada un chegaba onde podía, ou a onde lle permitían. Miña nai e meu pai poñíanos unha luz para ver no corredor, que non nos deixaban facer cousa ninguna, nin sequera botarle a man ao mozo. Tamén irían para os palleiros, pero eu non iba. Que non mentan, porque era certo. Algúns fillos de solteira que había de quen eran lo. Me cagen no chintófanos.
Diga, no xentófano. Viñan así por o Espírito Santo. Eu non sei, a xente disfruta máis porque hoxe xa se ve ao ois que ao pouco tempo de estar con el que xa se deitan xuntos. Voy a hablar, por ejemplo, que sé yo, de pudor, ¿no? Pues eso suena a música celestial, ¿no? Eu vexo que hoxe xa se xuntan de contado e enseguida se les fan as parexas e os matrimonios porque gastan enseguida, víveno tan intensamente que eso gasta, se vas máis pouquinho a pouco, eso dura sempre. El descubrimiento de la pubertad lo hacíamos casi individualmente, personalmente, no se enseñaba a nadie nada, porque era la costumbre rehuir todo aquello que tocara o se relacionara con el sexo. Si casi non sabíamos como nacían os nenos. Era unha cousa curiosísima. En los colegios circulaban unas novelitas que había entonces pornográficas, con relatos y cosas de dibujos, no había fotografías. ¿Y qué consecuencia traía aquello? Pues claro, que recorría aquel librito y aquel librito iba provocando la masturbación de todo el colegio. De tal manera que yo conocía a un formador que cuando le decían vacaciones, le decía con mucha gracia, cuidado con las primas. Estábamos tan asustados pola religión, tan asustados, que o mirar hacia ali e ver unha rodilla ibas ao inferno. Ibas ao inferno de cabeza. Eu tiña por moito pecado. Sí, tiña por moito pecado. Porque eu era moi católica tamén. E via a confesión e o cura dicíame que dio no libre que fixese desas cousas. A cuestión erótica resolvíase pois nunhas determinadas casas que a xente fina chama lupanares, a xente menos fina chama casas de lenocinio, e a xente que ten un sentido botarate do idioma chama casas de putas, expresión que non me gusta. Despois deso, dicía eu como non estou nun inferno, porque claro, quen me suxeta o pensamento? O meu machín voa solo, e pasábalo amargo, o sea, tiñeste que liberar daquilo. Eu creo que fun a casas de prostitutas, caseime aos 27 anos, deberín 10 ou 12 ou 14 veces na miña vida, o que é pouco, é moi pouco. Por qué? Porque eu ia cando de feito non tiña xa forzas para resistir esa tentación. Os homes pasábano moi mal, porque o que era capaz de disfrutar xa ao acabar xa iba pensando que tiña que ir xunto ao cura. Eu, que forzosamente fixen o acto sexual con esas mulleres, nunca as biquei na boca. Eu era incapaz. Tan pronto como saía dali, tomaba todas as medidas higiénicas que estaban ao noso alcance, pero vivía coa idea de que calquera día podía aparecer a sífilis e que a sífilis ia a condicionar a miña vida. Eu cheguei ao acordo ca muller que teño, pois gustoume esa muller para min, dixeñes, bueno, pois mira, estamos nunha forma tal, bueno, pois ordenámoslo o casamento, e dixo, hai que dicirlle aos pais, e dixeño ao meu sogro, dixen, bueno, pasa isto, e dixo, pois cando que irais? O meu non foi así, porque o meu marido a min conoceume, el tiña unha casa e unhas leiriñas, como eu era pobre, miña sogra non me queríalle unha rica. Pero a miña sogra quería o muiñeiro, porque despois, xuntando o muiño coa taberna, o bar que tiña meu sogro, era a sucesión da empresa. O que tiña unha filla e era un labrador, precoraba de meter a filla na casa de outro labrador. E os que éramos probes xa non tiñamos problemas. Daquela había moitos casamentos a troco. A troco quere decir que, ao millor, as mesmas familias dispuñan os casamentos para que as familias quedaran unidas por culpa das herencias. Pero antes de se casaren
xuntábanse os pais dela, bailos dela, a ver canto dote lle iban a dar para lle querer na casa. Porque se non chegaban a arreglo co dote, pois non era nada. A min pasoume de que eran todos de acordo. Era de acordo eu, era de acordo ele, era de acordo a familia. Sempre foi de acordo. As fillas dos labradores potentes marchaban para Bilbao, casaban, aunque fora con limpiabotas. E que ben pasaron. Que estiveron libres de traballar na terra. A miña boda foi como é hoxe unha cena de familia. Iban as familias máis cercanas, os pais, os irmãos, os padriños, e era máis, acabouse. O menú, coñaces, mire, callos eran os primeiros. Todo o mundo quería repetir os callos. O pan de huevo, o bizcochón. Que non era como hoxe a tarta de nucial. Caseime e fui á iglesia e vin e cheguei e non tivemos que comer. O dichoso do traxe da bode, daquele lavábase ou negro, ou azul marino, ou castán marrón. E os zapatos custaram-me 7 pesetas. 7 pesetas feitas no zapateiro. Zapatos fuertes, para o verán e para o inverno. Falda e chaqueta. Además, unha blusa, non? Un azulón, clariña. E estaba a juepiña, que era de la jeviña. É o único que me deron, que me regalaron, foi un orinal de 7 pesetas. 7 pesetas en plata. A luna de miel era outro día de traballar.